Os traballos de pintado e sinalización desenvolvidos ao longo desta semana, así como o plantado de árbores e zonas axardinadas, puxeron o punto final á reforma da avenida de San Campio, unha obra moi demandada e que se demorou no tempo por diversas circunstancias. Estamos satisfeitos pues, como está quedando, contentos de que bueno, pues, unha que é a arteria importante da Vila da Serra bueno, pues, quede renovada, quede con servizos novos e sobre todo bueno, pues, que quede humanizada, non? En eso foi justamente unha das achegas que fixemos para a mellora do proxecto da Diputación, que houbera espazos máis amplos para os viandantes, que houbera zonas con árbores. Bueno, estamos, xa digo, contentos e satisfeitos de que por fin se rematen estas obras e de que, bueno, que estean quedando pues, tan ben como están quedando. A actuación supuxo un investimento próximo ao €500.000 financiados pola Deputación da Coruña. O Concello realizou tamén algunha achega para enriquecer o proxecto, entre elas o sobreancho das beirarrúas nalgún treito, como a carón da Casa da Cultura, ou a dotación de máis zonas verdes. O investimento achégase aos €500.000 e as obras, se non lembro mal, comezaron a primeiros de ano. Entón, estamos falando de casi 7 meses de obras. Bueno, evidentemente é unha obra grande, é unha obra que tuvo as súas complicacións, pero, bueno, por fin chegou a bo porto.